Ola, eu son Lucía e ledes Soane, de terceiro de ESO. E hoxe vouvos a falar dun libro chamado Marta ante o espello. Este libro vai sobre unha rapaza de 17 anos que ten anorexia. Según ela, encóntrase no limbo, que é o lugar a onde van os mortos, que aínda vean ser xulgados de se van ao ceo ou ao inferno. Ela encóntrase nun escenario soa e diante dela, nas butacas, hai xente que a está mirando e escoitando. Marta empezou a falar da súa vida. Ela sempre estuvera algo gordiña ata que colleu unha enfermidade e estivo 2 meses sen ir á escola. Cando o foi, o rapaz que lle gustaba díxolle que adelgazara moito e que se puxera moi boa, pero non foi por iso polo que empezou a non comer. Cando de verdade se obsesionou co de non comer, foi cando súa nai comprara unhas revistas de dietas e exercicios para adelgazar. Súa nai abandonou cedo a dieta, pero Marta seguiu e seguiu. Todos os días ía pesar e se non daba adelgazado sentíase mal consigo mesma. E por ese motivo agora estaba morta no limbo. A autora deste libro é Teresa Calo Fontán. Nada en Donostia o 24 de abril de 1955. É unha actriz, guionista e dramaturga vasca. Ela é filla de emigrantes galegos. Teresa estudou filoloxía inglesa e traballou no cine, na televisión e no teatro. Algúns dos seus libros son El hombre que sobremurió a una mudanza, El día que inventé tu nombre ou Historias de mujeres en crisis, ademais de Marta ante o espello. Eu neste libro, a verdade é que non teño ningún persoaxe favorito, porque ningún me gustou moito, pero se teño que escoller a un é Marta, xa que é o persoaxe que máis falan dela e máis se conoce a súa historia. Na miña opinión, este libro gustoume bastante, xa que fala dun tema moi importante e que moitas persoas sufren. Ao final faríao algo máis cerrado, xa que non me queda claro se a Marta ao final queda no limbo ou estaba viva. Na miña opinión, recoméndovolo ler. Un saúdo e chao.